Esto Quilmas é un cello de carrota, que va ao fondo, eso de aí podría ser corrupción perfectamente. Fíxense, aquí teñen unha chalana, aquí teñen unha chalana, fíxense como esta popa empeza a ser diferente. Non é ese ángulo reto que le dei. Diréis unha cosa, non sei se, por suposto que saben todos vostedes que é o escritor Darío Xoán Cabana. Darío Xoán Cabana ten un relato moi bonito que chama Mariñeira de Quilmas, e sobre ese relato moi breve, Antón Dabao fixou unha película, unha telemovie que chaman agora, que chama Mariñeira de Quilmas, que era un caso moi curioso de o marido desta muller de Galí de Quilmas, que era un cenetista, fora asesinado pola Falanxe no ano 36, e a muller, nesta chalada que ven aquí, bueno, na antecesora, iba ao mar. Por iso era Mariñeira. Bueno, vou contar a historia, non? Esa chalada chamase Madalena e actualmente no momento da primeira Mariñeira de Quilmas. Vean como vai habendo, como isto de aquí, non sei se dan en conta, esta banda, desde agora, curvea hacia dentro. Ben, vamos a seguir. E falando de variantes, xa non lo digo, pero é que xa non está aquí as diapositivas, xa digo, contaba con que estuve na exposición, que va a andar moito máis claramente. Mire por donde, na Mariña de Lugo, as chalanas chamalle chalanos. Non me digan por qué. Pero que Vicedo ten unha característica especial, que eu, dime de conta do burro que son. Porque eu vía, e de repente dixen, que te das conta que é xa que está aí bailando na agua, en vez de ser así, a roda de proa, e o fondo, en ángulo, curvea como se fora un barco grande. Coño, é verdade. E aí preguntamos a un señor, e dixen, mire, me está chamando a atención a chalana de aquí, que teñen ustedes de fondo plano, pero claro, a roda de proa, curvea así, non? E dixen, claro, dixen, claro, por qué? Como que veis, que me parece, te parece todo. Me dixen, sin cuidado. E dixen, dígame, por qué? Dixen, coño, pues para avalar a área, porque se fora en ángulos, se espetaba. Ahora, o traballo para o carpinteiro moi superior, vamos ver agora, non? É que aquí, o lamento, aquí sigue estando, pero este, se les digo, sigue estando. Non vou poder a buscar agora, despois se teñen o miren, que non, que non me lo robe, a quien lo robe lo perseguirá hasta la muerte. Además, está todo anotado por mí, un exemplar que teño en casa. Así que non o compran, que penso que ten os libros das librerías. E poden ver aí moito máis do que estou a decir agora. E ahora vamos ver un especímen único. Vamos, charadas, eso hai noutras partes. En Galicia tínhamos chalanas, a ver, que a xente quedou moi sorprendida, que con unha chalana de fondo plano, tal, a ver, así. Que foi imitada, miren por donde. Vamos a ver, a Cedeira e outros portos de aquí para o norte, viñan barcos franceses e ingleses mercar pinos para ser pontós, para que fieran de pontós nas minas. E imitaron as chalanas e na zona de la Vendée, en Francia, recoñecen que a chalana que teñen ali a vela foi imitada das chalanas que les embarcaron algún aquí, pobre. Pero é un barco universal. E tamén, cando ve unha que vimos por aí unha diapositiva que non ten ni proa ni popa, que é prácticamente igual, e chaman a chata, e chata, claro, e ya está, bien. E hai dos moi grandes, concretamente, se coñen para baixo, eu quedei sorprendido de Fisterra, que prácticamente o único que quede a embarcación antígualo, son moitísimas chalanas, porque esloras, moi diferentes, non? Hai dos moi grandísimas, son moi grandísimas, non? E se... E, ora, a denominación desaparece. Quero dicir, según dobla Fisterra para baixo, a denominación chalana desaparece e empeza a chamarle jamela ou gamela a todo o que se les ocurra que teña o fondo plano. Explico. Hai unha gamela propia de Coruxo, na parroquia de Vigo, a gamela coruxeira, que son as propias, a gamela da Guarda é diferente, non? Pero a chalana ten proa, como ven, proa, popa, non? A gamela ten a proa en chaflán, pero non ese chaflán pequeñito das chalanas de Cedeira, non? Cortado completamente, non? E ten, entre o fondo plano, ten o fondo curvo. Como agua que vien falar, as embarcacións ao norte, no noroeste de Galicia, simplemente ese detalle, non? E quedei sorprendido cando na página web da Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial de que lles falaba, que publicamos cando podemos esto, esto número 6, a revista Adventía, saleu agora, pois atopeime con que está en Cabo de Cruz, miren por donde, as embarcacións de fondo plano, chamane gamelas, cosa que non sabía, non? Como a denominación do sur de Galicia, non? Bueno, isto que teñen aquí é un achado alucinante,
que o bote de media construcción. Bueno, eu recordarei sempre familiares políticos meus, pero un bote está construído ou non está construído. Que carallo é de media construcción? É para distinguilo, e perdonen, o vacile, do bote de construcción. Entón, ustedes dirán, e que bote de construcción? O bote de construcción, o que é completo, que un bote redondo, que o cortan pola mitad, é así, se non me conta, non? O bote de media construcción é isto que tamén é. Vamos a ver. Isto é propio da Ría de Ferrol e se foi estendendo. É un bote que ten unha forma rarísima, que ten un perfil de popa pentagonal, como se dan conta, non? O que pasa aí que non entran aquí, se non entran aquí, non? Se pode oscurecer un pouco. Ves el vídeo así? O no? Aquí. Ves? Sí, aquí o teño. Mire, se me conta que teño este perfil de popa pentagonal. Pero non sei se se dan de conta de que a planta do barco, pensando de la proa, que ten corredores, etc, etc, se dan conta que esta parte, vamos a ver a noutra, en curva. O sea, pasa dun inicio en popa pentagonal, con aristas, con a palabra, a cerrar en proa, a cara o aletriz de proa, curveado. Bien. Entón, este se echa o bote de construcción porque o bote cara a proa, aquí teñen outro, o bote cara a proa se dan conta que esta parte de aquí ten panza, non? A entendemos. Aí se ve moi ben aquí. Ten panza, bueno. Este está fondeado diante a miña casa. Tambén, me pregunto como vez, esta conta de que? Hai aquí alguén que sepa conta de que? Para remar de pé. Isto para remar de pé. Cando se vai aos chocos, habitualmente reman de pé. E cara a proa. En vez de remar, ustedes saben que un remeiro se coloca así, así, non? Bien, este non, este se coloca así. Entendido, non? E reman de pé para poder ver se veñen a sepia, se veñen a xiva, se veñen a pé. E o pau é un pau corto, moi aprobado, moi aprobado. Este é un invento, inicialmente, dun carpinteiro da Pedreira, chegando a Bugardos, o señor Joaquín Tapaneira, que fixe unha mezcla, por decirlo así, entre unha chalana e un bote enteiro, un bote de construcción. Porque era o que lle pedíamos que non os chocos. E hai centos, centos, centos. Un bote moi mariñeiro, que navega a vela moi ben, aquí teñen outro, exemplo. Aquí tiene otro, ven, cargando vela. Y este xa vemos, esto que? Esto bote de construcción entera. Se dan de conta, comparen a popa esta que se ve aquí con esta popa. Ali non hai popa, só os teñen popa de espello. Se dan conta, non? Pero este ten, vemos, venga. Vamos ir vendo máis isto que o bote por outro máis. Que bueno, mentras xente chama de botes a todo, e desde o terra moitas veces é difícil, se non estás ben metido, sabes o que estás vendo, é un bote de construcción ou unha chalana que non é casa. Este é un bote, aquí teñen o que se conoce no norte de Grecia como bote inglés, que é casi como unha media casca de noz, se dan conta, non? Moi enfeitinho, non? Hai xente que tamén chama un calluco. A min hai unha cousa que quería aclarar, non sei se dan de conta, cando empezou a vir de África centos e centos de emigrantes a busca de mellor vida, como emigrou como a Cuba, nas circunstancias, mas como era branco, este son negro. En que viñen? Os que viñen de Marrocos viñen en pateras, pero a verdad que os que iban a Canarias desde Senegal e demais, iban en cañucos. E nos empezaron a dicir que cañuco é unha palabra africana. E unha mierda, cañuco é unha palabra que vou de Cuba. Este entido, non? Eu desde pequeno, antes de que empezaran a vir esta pobre xente, que ven eses botes tan bonitos, pintados de colores e demais, conocía a palabra cañuco. Isto que se conhece daqui para o norte como cañuco, unha versión pequena, moi feitinha, moi polivalente. Aquí teñen o que se conhece como bote de tingladillo. Isto é un bote normal, un bote normal, mesmo aquí, este. Pero a mí que perspectiva tan diferente. Que tingladillo? Se dan conta esa construcción que moita xente asocia erróneamente ou non cos barcos normales, cos barcos vikingos, de tabas así, se dan conta. Isto é unha técnica constructiva moi propia do Atlántico Norte e que vería moitas veces en salvavidas dos barcos e demais. Chámase tingladillo porque vai encastrando capa a capa un bance no outro lado.
Aquí teñe que a xente que fixera o servicio militar na Marina, cando se facía o servicio militar, e igual foron víctimas destes barcos, deste que ven aquí. Este é o 9 metros da Marina. O 9 metros da Marina, este é propiedade a que era o parte de instrucción de marinería, a sala de armas de Ferrol. Este, o 9 metros, chamalle así polo tamaño, é o que ao mellor coñecen como falúa, tamén falúa do almirante, tal, unha palabra que ven de orixe árabe, de faluzca, etc. No? Que igual que fixeron este 9 metros, este de aquí era para encastrar o remo aquí. Con dous paus, velo ao tercio, era o bote de instrucción de mariñería. E nos pasou a todos, que fixemos a Emilio e Marina, que preguntaban, quen sabe remar? E levantaba a mano. E non sabíamos remar ningún, según eles. Eu recordo campeóns de traineras que non sabían remar, según os sargentos aquí nos que vieron. Porque había que remar. E un, e dous, e tres. Pero me dixen que non se rema así. Se rema, como digo eu, que se rema. Bueno, pues este que é moi bonito, 9 metros de eslora, un barco grande, que ten aquí esta parte, se non digo que chupeta, moi bonito, ¿no? Que para que vaya, por supuesto, ao patrón, pero que vaya fundamentalmente a xente de respecto. Este era o barco, para levar a terra o comandante do barco, etcétera, etcétera, que iba aí non se mollaba. ¿No? Fixeron este, fixeron outro moi curioso, de 7 metros, que hai algún, outro de 6 metros, e non sei se teñen por aquí metí unha foto desta, que se ve un moi pequeñito de 3 metros e medio, que deben de facer para xogar, simplemente. Era un bote pequeno, que navega moi ben. Aquí teñen, o tipo de vela, do bote, estes son todos de camións e bote de sitio. Non, camións de sitio, que deba ganar. Este é un bote típico, un bote de construcción inteira. Aquí o teño, non é o mesmo, pero podría ser. Este está en bote varado, hoxe perdido. Deme moita pena, cando topei este bote, volver un pouco despois ali, a Prentiño do Castelo de San Felipe, na boca da Ría de Ferrol, e quedaban os cachos. En poucos meses, non? Preguntara, que era un señor maior, que non sei que, este é o bote pulpeiro, non polveiro, hai outra cosa que adorna polveiro, non confundamos, os de Mugardo somos pulpeiros, non somos polveiros. E o zamorilleiro. Dirá, isto que é? Bueno, porque un se dedicaba ao pulpo e outro ao zamorilleiro. Oiga, e que se diferenciaba? Pois mire, resulta que o bote zamorilleiro é moi parecido ao bote pulpeiro, pero de aquí, da cuaderno mestre, para a popa, moito máis rectangular, non sei se me entende. En vez de cerrar, tanto como cerrar aquí, moito máis así. Porque era pelas tamboriñas. Entre as tamboriñas era o arrastre, a vela. Arrastre a vela. Que era un espectáculo alucinante na ría de Ferrol. Velas que iba na lancha, o seixo a Ferrol, na lancha de pasaxe, non? Velo rastreando a toda velocidade, a todo o paño, arrastrando por un cabo, cargaba un rayo para a tamboriña. E entón, tiñan que ter unha popa moi ancha, precisamente para cuestión de equilibrio, cuestión puramente de normal, non? En cambio, o pulpeiro era un bote que este ven aí,